Bos días. Por primeira vez en toda a historia da autonomía, o goberno galego non só non está a defender a nosa lingua propia, senón que encabeza o ataque contra o seu uso nos diferentes ámbitos. O goberno, presidido por Alberto Núñez Feijó, é o primeiro destes 30 anos de democracia que non respecta a obriga estatutaria de promover e potenciar o uso da lingua propia do país e garantir os seus usos oficiais. Todas e cada unha das medidas gobernamentais executadas ou anunciadas nestes meses no ámbito da lingua teñen ido dirixidas a anular medidas positivas para o noso idioma e os dereitos lingüísticos que nos asisten, ou frear proxectos destinados a tales fins. Alguns exemplos son o anuncio da derrogación do decreto do 50% do ensino en galego, coa mal chamada consulta ás familias e todo o seu ronxel de irregularidades. Outra é a supresión das axudas á traducción de libros para o noso idioma ou a contrarreforma da lei da función pública, só para que o galego non sexe a igual de necesario que o castelán para acceder a un posto de traballo na administración galega. Por sorte, existe en Galiza un amplo corpo social, á vista está, que quere que o galego, que o quere o galego, está disposto a responder na súa defensa. Aquí estades vos para demostrálo, non? É esta base social que entende a nosa lingua como algo de seu, heteroxénea na súa composición e mesmo na súa práctica lingüística habitual. É a que nos diriximos desde a Plataforma Ciudadá Queremos Galego, unha iniciativa conformada por entidades sociais de diversa tipoloxía e persoas a título individual que nace coa vontade de ser espazo común non que conversen as diferentes sensibilidades e colectivos cidadáns que defenden o galego. E desde estas sensibilidades e colectivos berramos: Queremos galego! Queremos galego!